sempre ides a estar acompañados, agora mesmo estivechedes coa directora xeral, acompáñanos a subdirectora xeral de Innovación Educativa, Inmaculada Fernández Teijeiro, e todo o equipo da asesoría de bibliotecas escolares do Servizo de Innovación e Programas Educativos. Decir que agora mesmo está lendo aí Eu son Balbino, un rapaz da aldea, como quen di un ninguén. Iso é realmente como me atoparía eu se me puxeran a liderar as bibliotecas escolares. Eu nunca tiven a oportunidade de coordinar a biblioteca escolar, sí que outros programas de innovación educativa, pero nunca din ese paso. Cando volva a incorporarme ao centro educativo, penso que, despois de ter esta experiencia, estar rodeada dun gran equipo de asesores e asesoras que me acompañan, eu penso que vou a intentar liderar este espazo de creación, este espazo que conxuga unha cantidade de sinerxias que non solamente é para coller un libro e adicarnos á lectura. Eso sí, ten esa hora de ler, ese fomento da lectura, pero é un espazo que dá para máis, para a creatividade, para ao desenvolvemento transversal de moitos proxectos que pode levar a cabo o centro educativo. Temos a liña STEM a través da biblioteca creativa, temos esa biblioteca solidaria que dá un paso máis aló e que leva a cabo este aprendizaje e servizo, que todo o que se traballa no centro educativo poda estar extrapolado a máis aló da comunidade educativa. Tamén temos a radio que todos esos medios de comunicación están presentes na biblioteca escolar. É dicir, é un espazo completamente multifuncional e que fomenta esa creatividade para desenvolver no noso alumnado, que é o que queremos, esa maior aprendizaxe que logo poden levar máis aló da súa vida escolar. E hoxe, nos atopámonos con María Pousa e Beatriz González, que son dúas docentes, unha docente de primaria e outra docente de educación infantil, dúas persoas que foron directoras no seu momento e que tamén foron coordinadoras de bibliotecas escolares e que agora asesoran aos centros educativos de Galicia, concretamente María Pousa en Coruña e Beatriz en Lugo. Elas van a falar o que ten os medios de comunicación. Elas van a falar de tecer redes, porque iso é o que queremos facer, crear sinerxias, conxugar diferentes liñas de traballo e que podan ser transferibles, de que o que funciona alá en Lugo poda funcionar, na Gudiña, na provincia de Ourense. Entón, pensamos que esta é unha gran oportunidade para crear convivencia, para crear estas redes e aprender uns de outros, porque vos seguramente tedes moito que aportar e nós, pola nosa banda, é o noso momento de achegarvos a este gran mundo das bibliotecas escolares e concretamente do plan de mellora das bibliotecas escolares. Moitísimas grazas. Beatriz. Vale. María. ¿Nos ponen ellos? ¿Ponéis vosotros la presentación? Sí. Vale, moitas grazas. Bueno, bos días a todos e a todas e benvidos a este encontro de bibliotecas escolares de Galicia. Como dixo Elena, eu son Beatriz González e ao meu carón teño a miña compañeira María Pousa. E como ben dixo, somos asesoras de bibliotecas. Formamos parte dun equipo de 8 persoas. 4 dos nosos compañeiros traballan na asesoría de Santiago, que son, están aquí, María Neira, Eva, Diego e Hilda. Dentro das
das moitas funcións que realizan en Santiago, tamén levan a cabo o acompañamento e o seguimento dos centros educativos da zona CAFI. Vale, aparte, somos outros 4 compañeiros máis que estamos distribuídos polos CFRs das diferentes provincias. Así, pois, temos a Paco no CFR de Pontevedra, temos a Loli que anda por aí no CFR de Ourense, María que está en Coruña e eu mesma que estou en Lugo. E nós facemos tamén o seguimento e acompañamento dos centros das nosas provincias. É dicir, que podedes dirixirvos a nós para calquer dúbida que teñades e incluso, bueno, pois, visitarvos e acompañarvos neste maravilloso camiño que é o Plan B. E aproveitando que vos estou contando onde son os nosos centros de traballo, decirvos, non ven a conto aquí, pero é para que non se nos olvide, que nestes, que tanto nos CFRs das provincias como na Consellería tedes a vosa disposición unhas maletas viaxeiras de carácter temático, vale, que tratan diferentes temas, ciencias, biblioteca inclusiva, poesía, hainas para primaria, para secundaria, tamén as hai de idiomas, de portugués, vale, que as podedes ter en calidade de préstamo durante un mes e que, bueno, que me parece que é unha boa iniciativa para traballar dentro das vosas bibliotecas. Bueno, como ben dixo Elena, María e máis eu, antes de ser asesoras de bibliotecas, tamén estivemos dese lado, porque fomos coordinadoras. E penso que tanto ela como a min fomos, como coordinadoras tamén vivimos esta primeira experiencia, non? De primeiro ano Plan B, de vir a un primeiro encontro. Ti acordaste, non, Sí, María? eu perfectamente, porque foi no ano 2011. Estaba Pilar San Pedro, que está por aí atrás, e Cristina Novoa, imponentes ali. E a min quedoume grabada a frase de Cristina de acabades de entrar nunha secta, que é a das bibliotecas escolares, e daqui xa non se pode sair. E, bueno, creo que sí. Creo que é verdade. Que algo de razón tiña, sí. Pero, bueno, falábamos, Bea e Maseu, preparando esta presentación, desta primeira vez que estuvemos aí, que éramos menos, que só éramos 25, e, bueno, de como aproveitamos para tecer redes, para coñecer a xente da nosa contorna máis próxima, que co tempo fomos trabando algo máis que relación profesional. Entón, este é o momento tamén, despois na pausa do café, na comida, que coñezades a xente da vosa zona para que podades establecer esas redes, esos vínculos. Bueno, pois durante... Eu tamén lembro naquel primeiro ano, aquel primeiro encontro, pois todas as dúbidas, as incertezas, bueno, e esa imposición, non, de coñecer o equipo da asesoría, agora creo que impoñemos un pouco menos, pero que naquel momento pois nos guiaron, non, neste camiño que é o Plan B, e, bueno, iso é o que pretendemos facer tanto María como a min nesta casi hora de intervención, vale, guiarvos polos aspectos clave do programa de bibliotecas. E para eso vamos a comezar polo principio. Aí. Aí. Sí. No, sí. La outra. No. Ah, vale, perdón. Esa. Bueno. Vale. Bueno, esta presentación se vai abrir e pechar cunha imaxe que, digamos, simbólica, que non está aí por casualidade. Falaba Elena, que, por certo, Elena Castro Villalón, que estaba aquí, é a nosa xefa de servizo, vale? Porque ela presentou a todo o mundo, pero non se autopresentou. Entón, falaba ela de tecer redes, e iso é para o que estamos aquí. Para tecer redes, esa rede nas que vamos aí como esas gotiñas, nos quedamos pegados á arañeira e logo non somos capaces de sair. E dentro destas redes existen tamén as microredes. Claro, estamos falando dun número moi alto xa de centros, que supera os 800 centros que estamos dentro do plan de mellora. Pero esos vínculos que se establecen entre zonas levan á creación de microredes. Nas diferentes provincias hai microredes que funcionan de apoio entre as bibliotecas escolares. Quizá a que teña máis trasectoria a microrede da Mariña de Lugo. E estas microredes se reúnen, comparten formaciones, comparten materiais, optimizan o traballo, incluso na Mariña teñen un proxecto de traballo común entre todas as bibliotecas escolares, cun fin de festa, donde levan todo traballado ao longo do curso nas súas diferentes bibliotecas. Entón, é un pouco optimizar tempo, optimizar recursos e crear relacións, porque a veces sí é certo que nos sentimos sós no noso traballo, sós no noso centro, e é moi importante ter unha rede que nos sustente. E agora sí. Gracias. Vale, pois vamos a empezar
vamos a comezar polo principio, vale? Dicindo, pois, que é unha biblioteca. Segundo as directrices do IFLA do ano 2015, que foron actualizadas no 2021, a biblioteca escolar é o espazo de aprendizaxe físico e digital dunha escola onde a lectura, a indagación, a investigación, o pensamento, a imaginación e a creatividade son centrais para esa viaxe que realizan os alumnos dende a aprendizaxe ata o coñecemento e que tamén incide no crecemento persoal, social e cultural do alumnado. Bueno, non sei se todos os que estades aquí coñecedes a IFLA, as directrices da IFLA, se non nas coñecedes, eu sí que vos recomendo que leades ese documento porque é realmente interesante e é do que emanan realmente o noso plan de melloras de bibliotecas, o plan LIA, realmente a legislación arredor de bibliotecas escolares. A IFLA, ou Federación Internacional de Bibliotecas e Bibliotecarios, é o principal organismo internacional que representa os intereses dos usuarios, os servizos bibliotecarios e a colección. E un dos seus ámbitos clave é a biblioteca escolar. Como vos acabo de decir, esta normativa senta as bases do noso plan de mellora de bibliotecas escolares que pivota principalmente, e o vades saber ao longo da intervención, en dúas patas que son, por un lado, a lectura e, por outro lado, a alfabetización mediática e informacional. Ademais, como vos acabo de decir, de aí todas estas directrices que marca a IFLA quedan recollidas na legislación vixente que manexamos e que debedes manexar vos tamén para defender os vosos proxectos, pois esa legislación arredor de bibliotecas. Partimos a nivel xeral da LOMLOE, da Lei Orgánica 3/2020, que no seu artigo 113 indica que as bibliotecas escolares contribuirán á lectura e a que o alumno acceda á información e a outros recursos para a aprendizaxe das áreas e materias e que se poida formar no uso crítico dos mesmos. A partir de aí se desenvolven nos diferentes decretos das diferentes etapas educativas, tamén nas instruccións que de maneira anual se publican que son para uso de todas as bibliotecas, non só as que están no plan B, e ademais no plan LIA. E vainos María a explicar ou a falar que é o plan LIA. Bueno, entendemos que todos os que estamos aquí coñecemos que é o Plan LIA, pero llevamos a dar así un repasiño, porque o Plan LIA, lectura, información e aprendizaxe, digamos que é o paraugas que acolle a todos os programas que se desenvolven desde a Asesoría de Bibliotecas Escolares. E o terceiro Plan LIA, comentaba antes Elena, ou a directora, xa non me acordo, ou as dúas, que esta viaxe empezou no ano 2005. O primeiro Plan LIA foi no ano 2010, vamos polo terceiro. Este documento o tedes se buscades Plan LIA 21-25, accededes á página web de bibliotecas escolares e aí tedes, digamos que o documento extendido, que tamén, a veces dá pereza ler estas cousas, pero, como decía Bea antes, necesitamos esas armas que axuden a defender o noso traballo, e a veces tamén que nos axuden a poñer os pés na terra. Entón, estamos en este Plan LIA que xa vai tocando ao seu fin. Esperemos que haxa unha seguinte, o cuarto Plan LIA. E este Plan LIA, o anterior, pivotaba sobre 12 puntos e este é un 7 estrelo, ten 7 puntos sobre os que incide. Que, non vou facer máis que numeralos, porque hai ustedes, porque de todo isto imos falando ao longo desto. Primeiro, da rede de bibliotecas, na que estades e do que antes falamos. Despois dese carácter social que ten que ter a biblioteca. A biblioteca escolar é compensadora de desigualdades. É o lugar do centro en que todos teñen cabida, todos e todas. Entón, iso é algo que temos que ter moi claro. E que logo a biblioteca escolar en moitos concellos de Galicia é a única biblioteca que hai. É dicir, que aí xa o factor de compensación social é para toda a comunidade educativa, non solamente para o alumnado do centro. E iso tamén hai que ter en conta. E logo, o que falaba, logo iremos falar antes, esa cantidad de voluntariado que se forxa a través do programa e que vai creando tamén ese servizo do que falaba Elena e que é, tamén unha marca, digamos, unha sinal de identidade das bibliotecas escolares. Despois, a rede de acción, de colaboración e de avaliación, e esa palabra avaliación tamén hai que poñela en mayúsculas. É moi importante que vayamos ao longo do curso avaliando o traballo que fai a biblioteca, para logo ter esa memoria xa casi configurada a final de curso,
e para poder corrixir os errores que fagamos, vale? Que sepades que todos os programas os que, bueno, este ano solo en Plan B, pero os que podades optar en anos vindeiros, se avalían. Hai un equipo de avaliación e de esa avaliación depende o orzamento que recibades o ano que ven, vale? Despois tamén falaremos un poquinho máis desto. Despois o punto 4 sería esa evolución que están tendo as bibliotecas hacia espacios máis creativos, as bibliotecas LIA.3. Teredes aquí dous exemplos de bibliotecas que modificaron o seu espacio, atendendo tamén aos seus intereses e as súas prácticas, e despois esas dúas patas que falaba antes Bea, que son o vistes nas directrices da IFLA, é sobre o que nós temos que traballar, a mediación lectora e a alfabetización informacional e mediática. E logo, a formación. Estades hoxe nunha zona de formación, o entrar en Plan B, sabedes que tedes que facer un plan de formación no vosso centro durante 2 cursos, e isto é moi importante, é que se faga tamén para todo o equipo, porque isto vai a contribuir a unha innovación metodolóxica dentro do noso centro. Vale, pois, ademais do Plan LIA, dixemos fai un momento, que cada inicio de curso envíase a todos os centros con carácter xeral unhas instruccións, vale, sobre a organización e funcionamento da biblioteca escolar e que é a que nos dá as ideas clave para convertir a nosa biblioteca escolar nese centro creativo das aprendizaxes. Para conseguir isto, a biblioteca debe dotar de recursos, de servizos e de oportunidades para o desenvolvemento das competencias clave do alumnado, debe ser mediadora na lectura e na información, debe fomentar a creación, a expresión e a colaboración, e todo isto debe facerse con un punto de vista inclusivo, vale? Sempre poñemos a inclusión como un punto aparte, pero non é así. Todo o que fagamos dende a biblioteca, todo o que traballemos ten que ter, incluso cando falamos de recursos, de equipamentos, ten que ter unha mirada inclusiva. Temos que mirar a todos os usuarios da nosa biblioteca. E como levamos isto á práctica? Bueno, pois isto é o que vamos a desenvolver a partir de agora na nosa intervención. Nestas instruccións o que se vai desgranando son 8 puntos claves que vos vades a ter en conta, vale, para que esta biblioteca sea un centro transformador de aprendizaxes. Unha vai ser o espazo como facilitador de experiencias, o equipamento tamén é importante para o acceso, o tratamento e a produción da información, a colección, da que tamén vamos a falar, a biblioteca física e virtual, o equipo da biblioteca, importante, o orzamento que se este destinando á biblioteca como mediadora de lectura e a alfabetización mediática e informacional. Vamos a comezar, vai a comezar María falando do espazo. Vale, bueno, aí temos un superespazo, vale? Pero con calma, que a isto se chega despois de moito tempo. Vale. E despois de traballar, este é o CEIP de Outes, que reformou a súa biblioteca, é unha biblioteca LIA, o curso pasado. É un centro que ten espazo, é o que teñen os centros do rural, que van perdendo alumnado, pero van gañando espazos para outras cousas, non? A veces hai, bueno, unha balanza extraña en todo isto. Pero, bueno, quixemos escoller esta foto non por impresionar ni por nada, que a todo se chega, co tempo, sino simplemente por 2 puntos principales. Un é a vista diáfana da biblioteca, vale? É dicir, que non haya obstáculos visuais. Falaba antes, Bea, de que sempre temos que ter o foco da inclusión non a un lado, sino integrado, porque senón xa estamos excluindo se o poñemos a un lado. E aquí o que vedes é un espazo diáfano, é un espazo limpo, daros conta que os libros poñen moita cor nas bibliotecas, non fai falta ter as estanterías verdes, as mesas rojas, as cadeiras azuis e todas esas cousas, sino, bueno, o ruído visual tamén é ruído, e hai que ter isto en conta, vale? E logo que unha biblioteca que ten libre circulación, falábamos de inclusión, vale? É dicir, que sea accesible, pois se temos un neno en cadeira de rodas, unha nena con unhas muletas ou unha profe tamén, que tamén esas circunstancias se dan. Esta é unha biblioteca que, ademais, se descalzan ao entrar e poñemos calcetíns. Xa é o respeto máximo polo espacio, non? E polo ruído. Que ten que ter a nosa biblioteca? Non ten que ser esta biblioteca, nin a que vimos antes das covas, que de repente, cando se inaugurou esa biblioteca, empezaron a salir clones por moitas bibliotecas de Galicia. A nosa biblioteca ten que ter unha identidade propia.
persoas das que estades aquí, eu falo das que coñezo da zona de Coruña, estades en plena renovación do vosso espacio. Estades pensando, repensando, eu vos acompañei tamén nesas reflexións, e hai que madurar o que queremos facer. As bibliotecas non é el coller o catálogo de IKEA e vamos a poñer isto aquí e aquí porque isto me gusta, non. Temos que articular o espacio en relación ás actividades e o traballo do noso centro educativo. Vale? Por exemplo, antes que veíamos a de As Covas Meaño, ese é un centro que traballa por ámbitos de aprendizaxe despois do recreo, se xuntan niveis, é dicir, é unha dinámica que precisa dun espacio de traballo conxunto. Entón, nós o que temos que facilitar que a nosa biblioteca teña un espazo que corresponda á maneira de traballar do noso centro educativo, co cual aí o que ten que participar é toda a comunidade educativa. Para diseñar esta biblioteca, nós cando fomos á inauguración, encima dunha mesa, estaban os planos que fixeran o alumnado. Ali fixeron por aulas, se fixeron como se fosen empresas de publicidade, non? Incluso o logo, o nome da empresa, e dibuixaron o plano de que partes querían na biblioteca, que querían que ali houvese. É dicir, isto foi madurado non solamente polo equipo de biblioteca, sino tamén pola AMPA e polo alumnado. E agora vos falaba de que se puxeron como empresas, ojo, cuidado, porque está habendo moita empresa diseñando espacios de biblioteca e sin intervención do equipo. E nós non decimos que non se poda acudir a unha empresa para que nos axuden a diseñar a biblioteca, pero a biblioteca quen a ten que pensar é o equipo, porque ten que corresponder a unha dinámica de centro. E logo, quitar sillas, quitar mesas. A biblioteca non é unha aula. Se queremos ter a 25 nenos e nenas sentados, os temos na aula, non os temos na biblioteca. O que sí que ten que haber é un espacio para traballar en conxunto, un espacio de lectura informal, os espacios que queramos ter, igual queremos ter a radio, queremos ter o espacio creativo, é dicir, un espacio para audio, temos que habilitar diferentes espacios, pero según as prácticas que teñamos, vale? E sempre atendendo a personalidade e as necesidades que ten o noso centro. E, desde logo, ao espacio. A veces, temos un espacio pequeno, bueno, temos que axustarnos ao que temos, vale? Sin intentar fantasías como esta, que igual non temos nin o sostén económico, nin o espacio para facelo. Vale, e en liña co que acaba de decir María, pois tamén temos que ter en conta como seleccionamos tanto o mobiliario como o equipamento, vale? Estes espazos deben contar con un mobiliario adecuado aos nosos usuarios, vale? Pois que sexa accesible, que eles poidan manexarse autonomamente pola biblioteca. Tamén falamos de espazos versátiles, moitas veces os espazos non son tan amplos e temos que pensar que na biblioteca vamos a realizar diferentes actividades de diferente calado, entonces pois xa en moitas bibliotecas hai estantes con rodas que se poidan mover, mesas plegables, sillas apilables, para que nun momento determinado poidamos valeirar todo o espazo e podamos facer outro tipo de actividades. E xa se nos centramos no tema de equipamento, aquí tamén eu vou facer como María un inciso, non é necesario ter de todo, vale? Ás veces queremos telo todo e non é necesario ter todo. O que si é necesario que o que teñamos que o usemos e que saibamos usalo e que lle demos unha coherencia. Non deixamos de ser bibliotecas escolares, co cual os recursos que teñamos, o equipamento que teñamos, temos que buscarlle sempre un enfoque didáctico e curricular, vale? Implementalo nas nosas actividades diarias, igual que cando organizamos algunha actividade pensamos no noso alumnado, tamén temos que pensar nos recursos que están a nosa disposición e como os podemos implementar. Sabemos que agora mesmo nas bibliotecas cada vez máis hai unha serie de recursos cada vez máis específicos e de maior calado e que o mellor non estamos preparados aínda para empregalos. Para iso que é importante, o que xa dixemos, a formación. O equipo de biblioteca debe formarse no uso deses recursos, pois, por exemplo, os centros están chegando as impresoras 3D, os robots, o laboratorio de radio, vale? E debemos ter unha formación. O equipo de biblioteca debe formarse no uso deses
esos recursos e despois eles teñen que ser os responsables de transmitir esa formación aos seus compañeiros de claustro e tamén ao alumnado. Vale? Esa formación non se pode quedar con nós, temos que transmitila e temos que integrar eses recursos pois na nosa práctica diaria. Como vos acabo de decir, hai uns recursos como máis xerais e uns máis específicos. Dende o equipo, dende a asesoría, temos unha serie de programas que fomentan o emprego destes recursos de carácter máis específico e un destes programas é o programa de biblioteca. Bueno, antes deso vou vos decir que en canto á organización da biblioteca, dos espazos e dos recursos e do equipamento, sí que é necesario que exista unha relación, e o veredes máis adiante nunhas imaxes, entre os espazos, os recursos e os fondos, vale? Así teremos a zona de ciencias, a zona de experimentación, a zona artística, e isto nos vai a axudar e vai a favorecer que traballemos diferentes proxectos de investigación que se poidan desenvolver no centro. Agora sí que vos vai a falar María deste programa de biblioteca creativa. Vale, unha cousa antes que nos olvidamos, Sí. Bea. Sabedes que hai uns catálogos novos de mobiliario da Consellería, vale, que saliron este ano. Se buscades catálogos mobiliario Consellería de Educación, hai 3 catálogos, hai mobiliario específico para bibliotecas escolares, pero tamén dentro dos outros hai mobiliario que nos pode servir. Era ese mobiliario que falaba Bea, de mobiliario versátil, pois eso, todo con rodas, as mesas plegables, as sillas apilables, eso está nos novos catálogos da Consellería. O sea que antes de facer compras, sempre intentar de conseguir as cousas que se podan conseguir de gratis, siempre bien, Vale. Vale. E logo, dentro dos recursos, bueno, falaba Bea do programa de Biblioteca Creativa. Sabedes que no primeiro ano en que entrades somos malas e non vos deixamos presentarvos a nada máis. Porque pensamos que é un ano, bueno, de ir sentando as bases e centrándonos, centración, como decía o entrenador do meu fillo, centración, por favor, e para o ano que ven xa poderedes acceder aos outros programas que vos interese. Eso non quere decir que non teñades espazo creativo nas vosas bibliotecas, porque, de feito, sabedes que o programa de Biblioteca Creativa é un programa só para centros de educación infantil e primaria, pero, sin embargo, hai moitos institutos, despois estará falando Asun, que se anda por aí, e Nine, que tamén nos falará da súa biblioteca, que teñen estos espacios creativos, vale? E que son un éxito de ventas na hora do recreo. É dicir, que non é necesario estar dentro deste programa, vale? Pero os centros, para o curso que ven, poderedes intentar acceder a elos, se vos interesa. É un programa que, como todos os que ten a asesoría de bibliotecas, vai acompañado de formación e que dota de recursos, de fondos, para recursos, pero tamén para actividades formativas dentro do centro. Este programa foi un programa que surdiu piloto como escornavos na biblioteca escolar. Empezou solamente pola robótica, non? E a intención que tiña, e que despois creo que comeuse todo o programa inteiro de Plan B, era que a biblioteca fose un centro creativo das aprendizaxes, é dicir, ofrecer recursos máis aló dos fondos que levaran á biblioteca novas linguaxes. Vale, pois a linguaxe da programación, que pode ser a través da robótica ou non, o pensamento computacional, os e-textís, a creatividade, o mundo da arte. Ora, están as bibliotecas cheas de máquinas de coser, agullas, faise gancho, é dicir, todo o que sea expresarse a través de diversos linguaxes. E este foi o éxito do programa. Que obligou isto? A modificar tamén espazos, vale? A que se crearan espazos de alfabetización visual, de alfabetización mediática, que digamos que esa outra pata que falábamos da nosa biblioteca. E, bueno, nada máis desto. Vale, nesta liña tamén temos outro programa en bibliotecas que se chama Radio na Biblio, e este sí que poden inscribirse moitas máis etapas. Poden inscribirse dende infantil, primaria, secundaria, BAC, FP e outros ensinos, pois artística, idiomas, deportivas, vale? Este programa tamén vai na liña do que decía María, de traballar a alfabetización mediática e informacional e as múltiples linguaxes. Neste programa, ou igual que en
formación creativa, o primeiro ano non podedes acceder, pero a partir do segundo ano sí, e recibiríades, por unha banda, unha dotación económica para montar o voso laboratorio de radio, pero por outra banda, e isto sempre é moi importante, acompañada sempre dunha formación. No tema de radio, o primeiro ano a formación sempre ten un carácter moito máis técnico, non? O que decíamos, temos que saber empregar os recursos cos que contamos. Entonces, a formación no primeiro ano suele ser sempre cun carácter máis técnico de aprender a utilizar todos estes aparellos e a partir do segundo ano xa podemos enfocar aqueles ámbitos que nos interesen máis, pois realización de podcast, o mellor queremos facer teatro na radio, queremos traballar a oralidade, vale? E temos diferentes formacións, bueno, pois para que vos exploredes que itinerario queredes seguir dentro da radio. Neste programa, este último ano, seleccionáronse 30 centros e agora mesmo debe haber casi 200, o sea que moi ben, animavos vos a que se vos interesa este programa, bueno, pois que tiredes por el. Bueno, seguimos avanzando, que vamos aí. Vamos aí. A terceiro punto, vale. Que era a colección. A colección. Bien, a colección. Bueno, como debe ser a colección da nosa biblioteca? Bueno, actualizada, diversificada, equilibrada, inclusiva. Vamos a ir así falando desto. Actualizada. Facer expurgo todos os anos. Vale? O fin de curso, cando se recollen libros, cando van polas aulas, se desmontan as mochilas, é un bom momento para volver a facer ese expurgo. Vale? E que expurgamos? Bueno, tedes na páxina de bibliotecas, na barra da esquerda, hai un apartado que é xestión técnica. E aí tedes, bueno, aparte de a CDU ilustrada, a adaptación de CDU para as bibliotecas escolares que fixo aí Eva un traballazo, tedes tamén un documento que foi elaborado por Paco, que era a avaliación crítica dos fondos ou da colección da biblioteca, non? Creo que é o título, que fala de como facer o expurgo, vale? Todos os libros que estén deteriorados, que xa non estén adaptados, porque, bueno, todavía hai en moitas bibliotecas libros en galego que son da normativa anterior. Entón, hai que ir sustituindo esos libros, vale? Non é decir que vamos a tirar con todo, pero que hai que ir cambiando. E os que pois non sexan axeitados ao noso centro, ás nosas etapas, ou ao que nos veremos. Daros conta que a biblioteca escolar será para moitos dos nenos e nenas a única biblioteca que pisen na súa vida. É un pouco así duro escoitalo, pero é certo. Entón, o que ten que facer é de lo mejor, lo mejor. E a calidad literaria exquisita. Para ler outras cousas, bueno, están outros espazos e están outro tipo de plataformas, vale? Entón, nós o que temos que optar pola máxima calidad literaria, vale? Unha colección que ten que estar diversificada en canto a temática. E aí o que tedes que facer é mirar e escoitar os silencios da vosa colección. E os silencios da colección das bibliotecas escolares normalmente son a poesía, porque aínda temos aí que costa meter a poesía, que custa traballar a poesía, e tamén a banda diseñada. Bueno, este ano creo que se deu aí un punch importante, o ser o lema de traballo das bibliotecas escolares, pero recordade, que sempre me ten que salir a Benita de maestra de infantil, o sinto. Recordade que tamén hai banda diseñada sin texto, para os máis pequenos, vale? Os de 3 tamén poden ler banda diseñada e aprender os códigos, aínda que non decodifiquen, vale? Entón, bueno, ir observando, pois a parte igual de ciencias, de matemáticas, sempre hai que contar coa opinión dos compañeros do claustro, non? Aunque a decisión última sempre é do equipo de biblioteca e tamén temos que saber decir que non. Decir que non é algo moi importante nesta vida. Para todo, pero tamén para facer a colección da biblioteca. Vale? E a veces os compañeros nos piden cosas ou o alumnado, pois non, gracias. E non hai que justificalo e argumentalo, pero hai que saber decir que non, pero sempre contar con todo o mundo, vale? E procurar, sobre todo nos niveis máis altos, pois que os departamentos teñan un certo equilibrio tamén na súa colección. Despois que este equilibrada en canto ás linguas. En esas instruccións, na convocatoria de Plan B, se fala dunha colección 50-50 galego-castelán. Sabemos que hai, a parte del libro de información, bueno,
Costa moito chegar a ese 50%, sobre todo en algunhas temáticas, non? Pero hai que intentar e bucear. Nos non será porque non nos pelexemos coas editoras cada vez que temos a reunión do Consello Asesor do Libro, sempre bibliotecas escolares ten que decir necesitamos máis libro de non ficción en galego, por favor. Bueno, non sei se nos fa moito caso, algo van facendo. E logo tamén equilibrada en idiomas, é dicir, pois que haya as linguas que se traballan nese centro, pois esa inglés, esa francés, esa alemán, atender a esa perspectiva. E logo que sea unha colección inclusiva, como ten que ser toda a biblioteca, vale? Cando falamos de inclusión, falamos, por unha banda, de ter pois, libros. Esta selección debemos facela sempre contando co Departamento de Orientación e co profesorado especialista, pois, atendendo ao tipo de alumnado con necesidades que haxa no noso centro, vale? Pois igual necesitamos libros braille, con pictos, lectura fácil, un pouco tamén conformando esa parte da colección. E aquí vou a facer un inciso. Somos moito de incisos, moi incisivas. Sí. Vale, porque sempre preguntades, e esos libros aparte? Non. Porque se os ponemos aparte, non incluímos, estamos excluindo, vale? Moitas, non podemos poñer aparte nada, porque entonces xa estamos facendo diferencias. Sí que hai todas as bibliotecas que optaron para poder telos máis visibles, pois poñer igual no lombo un pequeno gomet pois, dun acor determinado, dunha forma determinada, para que sepamos pois, que esos son libros pois, ou convictos, ou lectura fácil, ou o que sexa, vale? Pero nunca poñelos apartados, porque estamos facendo unha parte dentro da nosa biblioteca e non podemos facer. E por outro lado, temos a parte da colección que atende a diversidade. Vale? Cada vez somos unha sociedade máis diversa e esa atención ten que estar na colección da nosa biblioteca escolar. Tampouco excluída, tampouco apartada. Podedes visibilizala de alguna maneira, pero non apartala. E logo, bueno, aí pone as recomendacións da IFLA, de nuestra santa IFLA, hasta a última revisión, o equilibrio da colección era un 60% libro informativo e un 40% literatura. Ahora mismo, ese o porcentaxe cambiouse a un 70-30. Por qué? Bueno, porque desde a pandemia ata aquí, o caos de desinformación no que habitamos e vivimos fai máis necesario que nunca que a nosa colección nos axude a informarnos. Para loitar contra a desinformación hai que informarse. E logo queríamos comentar algo que non se nos pasase sobre as censuras e as autocensuras, porque estas se achegaron ás bibliotecas escolares. Entonces, non podemos autocensurarnos polo que vayan a pensar os compañeiros ou as familias. Vale? Se nos creemos que este libro é axeitado e nos vai axudar para mediar de alguna maneira en algún tema, temos que telo ali e temos que ter os criterios suficientes para defendelo. Non podemos empezar a esconder cositas. Eu, ano pasado, visitei unha biblioteca de primaria e encontrei un destes libros que, por suerte, por fin temos libros que nos falan da menstruación, da adolescencia e do noso corpo, e estaba un libro destinado a quinto, sexto de primaria, estaba na zona de adultos. E eu preguntei o porqué. E o porqué foi porque unha mamá protestou. Entón, eso non pode ser. O sea, a mamá pode non ler ese libro se non quere e mandalo de volta á escola. Pero nós ese libro o necesitamos nunha etapa para acompañalas a elas e a eles, para que entendan o que pasa. Entón, tede cuidado con estas cousas. Creo que se hai moita presión social para que encima non la poñamos nos enriba, vale? Entón, vos tedes argumentos de sobra para defender a vosa colección e así debedes facelo. E eu creo que xa nada máis. Que a colección non son solo... Ah, sí, está ben, perdón. Ai, que me cambiaste de positiva, vale. E que a colección, todo o que catalogamos, que tamén son os xogos, tamén son os robós, tamén son as tabletas, é dicir, a colección son todos os recursos que temos na biblioteca e que todos son obxeto de préstamo. Aquí falábamos da ludoteca, ou falábamos... Non, despois. Ah, bien, sí, falábamos desto. Bien. Estas son dúas imaxes do CEIP Emilia Pardo Bazán de Coruña, que creo que ten unhas das... Hai xente aquí que foi de visita, porque iso de visitar bibliotecas para ver cousas está moi ben. Hai xente aquí que foi de visita para ver como teñan conformada a colección. Eu creo que ten unha das coleccións máis cuidadas que hai nas bibliotecas escolares de Galicia. Para conformar unha colección pérdese moito tempo. Bueno, pérdese non, emprégase moito tempo, vale? Porque o que non podemos facer, que isto non o apuntáramos, pero agora vou a decir, é
que chega a caixiña de a editora X e vamos a comprar al peso. E así xa non temos que salir da nosa biblioteca para ir de compras, non. Hai que ir ás librerías, hai que deixarse aconsellar polas libreiras e polos libreiros que tamén son un acompañamento, vale? E son quen de conseguirnos certas cousas, e por compañeiros e compañeiras ou páxinas de referencia, tedes tamén a vosa disposición o Pinterest de bibliotecas con tabuleiros de diferentes temáticas, o que se vai poñendo nas redes, as maletas, que tamén son para axudar a conformar a colección, é dicir, apoiarnos. O porqué destas diapositivas era o que decía antes Bea. Están entrando novos materiais na biblioteca, pero non perdamos de vista que estamos en unha biblioteca. Vale? Porque cando empezaron a entrar xogos distintos materiais, houve como unha certa resistencia en algúns claustros, porque a biblioteca non era unha ludoteca, e efectivamente, a biblioteca non é unha ludoteca. Pero si fan falta recursos, como poden ser os xogos, que nos axuden a conformar o noso linguaxe, a construir historias, a aprender ciencia, a aprender matemáticas. E libros que acompañen a esas novas cousas que están aí. Por exemplo, no espacio que teñen eles para a robótica, hai un montón de libros que falan de como programar, de que son os robós, pero tanto de ficción como de non ficción. Eles teñen unha pequena cociña, porque isto era o antigo laboratorio do colexio, e aí están libros de receitas, de gastronomía, de comidas do mundo, é dicir, a colección acompañando todos eses espacios que vamos creando na nosa biblioteca. E agora ya, non? Ben, o cuarto punto que vos falábamos antes é a biblioteca física e virtual. Durante esta intervención falamos en diferentes momentos da importancia de formar o noso alumnado nos multialfabetismos e tamén é importante que se formen na lectura en diferentes formatos e soportes. Xa no ano 2011, o MEC, no seu marco de referencia para as bibliotecas escolares, sinalaba que as bibliotecas escolares son híbridas, que dan cabida a materiais impresos e a materiais en soporte electrónico, que aunan o presencial e o virtual e que integran a cultura impresa e a cultura digital. Nos, dende a asesoría, tamén intentamos favorecer estes multialfabetismos e temos un programa, o LB2, que é un programa de lectura digital para as bibliotecas escolares, o que podedes acceder xa desde que entrades no Plan B, e que para tempos de confinamento empezou funcionando como un proxecto piloto que tivo moito éxito e que é un recurso realmente imprescindible, pero non me vou parar porque o meu compañeiro Paco vos falará do LB2 e das súas posibilidades nunha intervención posterior. Tamén tedes que saber que, aparte do ELBE, hai outras plataformas digitais e outros recursos digitais que deberedes ter nos vosos blogs, do que tamén falaremos, como pode ser Galicia Lee, ou como poden ser páxinas web de acceso gratuito a diferentes recursos, como películas, teatro, música, e iso é importante tamén que teñamos dende as nosas páxinas web ou os nosos blogs enlaces para convertir esas páxinas non só nunha selección de actividades, sino nun banco de recursos. Pero, isto vou deixar a María, que lle gusta... Que me gusta dar caña. No, isto moi rapidamente. Para dar caña deixo a María. Yo tamén te quero. Vale. A ver, as páxinas web e os blogs, porque, 2 minutos para decir que nós observamos con moita preocupación o abandono destas ferramentas. E un abandono que xa leva tempo sucedendo e que foi un abandono por as redes sociais. E unha cousa non ten nada que ver que a outra, vale? As redes sociais permiten unha visibilización e, sobre todo, das actividades que facemos dentro da biblioteca ou das convocatorias que queramos facer. Pero eso se queda aí, efímero totalmente. O noso blog, a nosa web, é o caderno de bitácora da biblioteca, o noso banco de recursos. O que estaba comentando antes, Bea, acceso a ELBE, acceso ao programa de catalogación Coja, o noso catálogo, acceso a Galicia Lee, a Teatroteca da Biblioteca Nacional, todo eso enlazado en un banco de recursos. Todo isto que xa nos viña preocupando, quedou moi en evidencia no confinamento. No confinamento, webs como, por exemplo, esta que
é do Instituto de Asun, que anda por aí, do Valadares de Vigo, o Sobregal das Palabras, un blog de referencia para todos os centros de secundaria e non de secundaria, ten un apartado que é o banco de recursos. Se nós temos un banco de recursos donde se explique pois como facer un vídeo, como facer un traballo, como buscar na rede, donde acceder a fotografías gratuitas, donde acceder a música gratis, é dicir, darlle ferramentas para que eles aprendan a facer e axuden e apoyen o seu traballo, todo eso temos aí como nunha despensita, como en ese armarito, esos ficheiros, ese arquivo, pois é algo que queda, que vai medrando permanentemente, pero non os podemos deixar sós, vale? Entón, houve moitos centros que, finalizada a pandemia, volveron ás súas páxinas para poder ter estes recursos. Outro que tiñamos era, este tamén é un de referencia, que é o Milladoiro de Malpica, un dos primeiros centros Plan B, dos primeiros centros LIA, e que tamén ten un apartado de recursos que, ademais, están aí xenerosamente para todos e para todas, é dicir, que hai cousas que, como eu digo, hai cousas que están feitas, non temos que volver a facerlas. Simplemente temos que citar de onde sacamos ese traballo, se podemos pedir permiso para utilizalo, vale? Pero a xente das bibliotecas escolares é moi xenerosa e temos que corresponder con eso, vale? Coa mesma xenerosidade, poñendo, é unha forma de poñer en valor o traballo, pero tamén de compartir, de tecer esa rede da que estábamos a falar. Vale. Bueno, vou ir rápido porque sí, se nos come o tempo. Estamos enrollando. Bueno, a estas alturas quizáis vos preguntedes que como podemos chegar a todo isto, como podemos facer todo isto posible, non? Porque son como moitos requisitos, moitas cousas, pois para min a palabra clave é equipo. Vale, temos que contar, na medida do posible sempre, cun equipo estable, vale, de carácter estable, e que dentro dos que os seus integrantes formen parte pois das distintas etapas e das distintas especialidades que haxa no centro. Isto é necesario para ter esa visión integradora e global pois dentro do equipo. Aínda que normalmente na persoa coordinadora é na que recae a responsabilidade de liderar o proxecto non quere decir facerse cargo de todo. Moitas veces nos atopamos con persoas coordinadoras superagobiadas porque non dan chegado, e que non é ese o tema. A persoa coordinadora debe liderar o proxecto, pero tamén debe saber repartir as responsabilidades. Todo o equipo ten que facer cada unha as súas funcións e repartir o traballo, que é moito. Vale, e este equipo, e é moi importante, e aquí tedes estas dúas fotografías que son como moi representativas, como xa veñemos dicindo todo este tempo, é moi importante a formación. O equipo de biblioteca tamén se ten que formar xunto. Vale, sabedes que cando entrades no Plan B tedes a obriga de facer un PFPP con liña en biblioteca. Vale, os 2 primeiros anos. Nese momento vos podedes aproveitar para facer formación naquelas seivas que consideredes que tedes, non? Pois o mellor en xestión e dinamización da biblioteca, na selección da colección, pois eu quero ter, ou en aqueles aspectos que vos interesen. Eu quero ter unha biblioteca creativa e quero ter esa formación. Vale, pois é importante que vos estedes formando constantemente e en facer equipo. Non só ter un equipo, sino en facer equipo. Iso tamén é moi importante. Aquí temos 2 claros exemplos. A primeira fotografía é do Emilia Pardo Bazán, que están facendo unha formación con Lucas Ramadas de ficción digital, bueno, porque eles consideraban que agora mesmo este tipo de cultura, de formato, pois está pegando forte no alumnado e que eles consideraban que non tiñan as ferramentas adecuadas para traballalo na biblioteca. E na segunda diapositiva están o equipo de biblioteca de Valadares e se están formando en como utilizar a colección de ciencia, como sacarlle máis proveito. Vale, dos puntos importantes é equipo, pero outro punto superimportante tamén é o orzamento. Para que unha biblioteca e un proxecto funcione é necesario contar cun orzamento anual. Desde que entrades no Plan B, sí que recibides unha partida económica, non? Os 2 primeiros anos está distribuída, pois recibides unha partida para equipamento mobiliario, outra partida para fondos e outra partida para gastos de funcionamento. A partir do 3º ano xa é para gastos de,
foron para fondos e despois, pasados uns anos, volvedes a recibir a partida de mobiliario e equipamento, porque se entendemos que a biblioteca é un elemento vivo e en constante transformación, pois é que é necesario que haxa un apoio económico para posibilitar esa transformación. Pero o orzamento non ten que vir solo por a nosa parte. É tamén moi importante que o equipo directivo se comprometa. Se nós temos un proxecto de biblioteca, o equipo directivo, o centro, ten que mostrar o seu compromiso. E como se mostra o seu compromiso? Pois con esa dotación económica tamén. Xa nas instruccións de principio de curso está por escrito que o equipo directivo, o centro, deberá destinar, ou debería destinar, sería conveniente que destinase entre o 5 e o 10% do seu orzamento para a biblioteca. Pero non só dende a Consellería, non só o equipo directivo, sino que hai centros educativos que reciben outras achegas de outras asociacións ou entidades, como poida ser, sobre todo no rural, por parte do Concello ou a AMPA. Esta biblioteca, creo que estaba por aquí a súa persoa coordinadora, é a biblioteca do CEIP de Valle Inclán de Oleiros, que o que falábamos está en pleno proceso de transformación e que é un claro exemplo de biblioteca que recibe os fondos destas diferentes entidades. Vale, quedan uns 10 minutiños, María, vamos a correr. 15, bueno. Non son as 11, hasta aí cuarto. 15. Nos podéis ir haciendo. Vale, entonces, bueno, ahora tampouco nos queda tanto, vean, no exageren. Non los asustes. Non los asustes. Vale, ahora sí que queda para rematar con esas dúas patas da biblioteca, vale? A biblioteca como mediadora lectora, mediadora de lectura. Esa foto que decei de Cervo é unha imaxe tamén destas que lo dicen todo, vale? Porque tamén hai que ter ese espacio. A veces hai que ter espacio para que estén sós, non só un grupo, sino, bueno, porque me apetece estar con mi librito ou co que eu fixen. Ben, entonces, que significa a biblioteca como mediadora de lectora? Bueno, pois que a biblioteca debe ser quen acompañe na mediación da lectura, pero non solamente ao alumnado, sino tamén aos compañeiros e compañeiras, pois a veces aconsellando lecturas ou como traballar un determinado texto que alguén non saiba, e tamén como acompañamento ás familias, vale? A toda a comunidade educativa. Como se fai este acompañamento? Bueno, primeiro, sabedes que tedes que ter un plan de lectura, vale? Con un desenvolvemento anual na PSA, e que é un pouco a guía de como se traballa a lectura e a escritura transversalmente en todo o centro ao longo do ano. Cando decimos transversalmente, quere dicir en todas as asignaturas, de acordo? Sabedes tamén que tedes esa hora de lectura que está recollida na lei, na legislación, de lectura diaria, a hora de ler, que se articula de diferentes maneiras, a veces con diferentes asignaturas, en diferentes franxas horarias. Bueno, cada centro adapta un pouco as súas necesidades. É importante que todo o profesorado participe na hora de ler, que non se lea solo co titor, ca titora ou na hora de lingua ou na hora de galego, vale? Porque tamén en educación física hai que ler instruccións para facer un determinado xogo, é dicir, temos que estar todos aí. Pero cando falamos de lectura e dese plan de lectura, hai que ter moi en conta que as actividades que se promovan desde a biblioteca non teñen que ser un festival de días. Vamos a ler poemitas porque é o día da poesía. Vamos a ler libritos porque é o día do libro. Non. Vamos a ler porque somos unha biblioteca, porque somos mediadores da lectura do centro. Vale, e vamos a promover actividades sistematizadas. Non, pois esta semana vamos a ler todos. Non, vamos a promover actividades sistematizadas que non teñen por que ser un festival de verbena como o que temos aí afuera, orquestras, sino que ten que ser algo que non ten por que ser espectacular, sino sinxelo, pero riguroso, e que contemos con ese traballo ao longo do curso escolar, vale? Hai actividades que funcionan moi ben, como son esa hora de ler, as lecturas compartidas, vale? Os apadriñamentos e amadriñamentos lectores, roteiros literarios, clubs de lectura. É dicir, nos podemos achegar á lectura de moi diversas maneiras. E iso, sí, vamos a pasar, non? Vale. E unha das axudas que temos para levar a cabo a mediación lectora é o voluntariado.
Vale, este programa de voluntariado, que ahora mismo hai como 100 centros de primaria e 100 de secundaria, bueno, non sei moi ben, máis ou menos así, verdad? Adscritos ao programa, pero moitos outros centros que non están adscritos ao programa, pero sí que traballan co voluntariado nas súas bibliotecas. Eu creo que este programa, sendo o único da asesoría que non ten financiación, máis que eses premios que se dan a final de curso polos proxectos, e polas memorias, e, sin embargo, é un dos maiores éxitos que ten o programa de bibliotecas escolares. Por qué? Primeiro, porque estamos facendo cidadanía. Cidadanía que traballa para outros e para outras sin recibir nada a cambio. Os nenos que están en voluntariado no centro de primaria van a querer ser voluntarios na biblioteca do instituto e probablemente acaben sendo voluntarios na súa vida civil. E eles axudan de moitas maneiras, axudan, como vedes na foto, na xestión diaria da biblioteca, catalogando, colocando, forrando non, porque já non forramos, non forramos, pero, bueno, etiquetando, poñendo todas esas millones de etiquetas que co Coja temos que poñer agora, pois os voluntarios o fan estupendamente bien. E logo traballan tamén na mediación de lectura. Vale? Dentro do programa hai Ler Dentro, que é pois, o que está facendo aí ese rapaz, que é lerlles aos compañeiros e compañeiras. E logo Ler Fora, que é a ler a centros de maiores, a centros de educación infantil, é dicir, tamén compartir esas lecturas máis aló do centro. Vale. Os clubs de lectura. Ben, os clubs de lectura como espacios de encontro, vale? Como espacios para socializar, para reflexionar, para crear, para aprender a escoitar os demais, para aprender a defender as nosas ideas sin pisar as outras, é dicir, para aprender a ser tamén cidadáns críticos e solidarios. Este programa xurdiu como unha alerta ante ese momento da adolescencia en que o alumnado deixa de ler. Entón, foi un pouco un programa que hasta fai 2 cursos estaba solamente dirixido aos centros de secundaria. Pero despois, bueno, como as que pertenecemos ao outro lado somos un poquito insistentes, chegou un momento xa os centros de primaria tamén están dentro dos clubs de lectura. Os clubs de lectura, ahora mismo, están cerca de 500 centros adscritos aos clubs, con tropecentos mil clubs de moi diverso tipoloxía, vale? Hai clubs de manga, clubs LGTBI, clubs de lectura en varias linguas, funciona moi ben nas escolas oficiais de idiomas, por exemplo, unha das grandes bazas que ten a biblioteca escolar, e son sobre todo esos espazos para aprender a falar cos outros, para aprender a dialogar, para aprender a argumentar, pero tamén axudan a mediación lectora porque moitos clubs de lectura logo fan recomendacións para os seus compañeros do cole, pois a través de vídeos, a través dos booktubers, de booktrailers, a través da radio escolar, é dicir, que non é solamente unha actividade que se queda dentro do club, sino que se expande e apoia a mediación lectora no centro. Ben, e outra parte da mediación lectora que falábamos que temos que mediar con toda a comunidade é o programa de lectura de familias. Sempre eu escoitei falar tanto a Pilar como a Cristina desde o principio a importancia de que temos que ter en conta as familias. A veces ter en conta as familias non é fácil, pero dá máis alegrías que disgustos, que tamén dan disgustos, xa o sabemos todos aquí, e todas. Este programa é un programa que surdiu para acompañar as familias no proceso do seu acompañamento aos seus fillos e fillas, tanto na lectura literaria como na lectura de non ficción, vale? Ou como na lectura en redes, que é algo que lles preocupa moito. É dicir, vai despois falar a Bea tamén da alfabetización informacional e, bueno, aí este programa que ten? Pois unha parte para axudar a dotar a nosa biblioteca de lecturas para as familias, pois de temas que lles podan interesar, pois sobre como acompañar os fillos nunha determinada etapa da vida ou con algún problema, de lecturas para adultos, de literatura para adultos, que tamén a veces decíamos que hai centros que a única biblioteca, concellos que a única biblioteca é a biblioteca escolar. Entón, bueno, si no horario extraescolar está aberta, que debería estar aberta, xa sabemos que a veces non é fácil, pero debería estar aberta, polo menos algún día a semana, pois ter, de paso que acompañan os seus fillos, ter tamén fondos para que eles podan achegarse a él
e tempos para que podan estar na biblioteca compartindo ese espacio. Vale? O programa tamén implica unha parte de obradoiros que dan diferentes persoas. Eu, falando este verán con Yolanda Castaño, que é unha das persoas que dá apoio á formación neste programa, Yolanda estuvo en varios centros do rural con este programa e un foi Dios mío, non vai a sair, de Ourense Loli, este que lía, que é moi pequeniño. Bueno, non me vai a sair o nome. Bueno, é un centro moi pequeno do rural de Ourense. Non é ese. Bueno, non pasa nada. Bueno, total, que ela foi a dar ali a súa charla sobre ler poesía para as familias e, cando chegou, atopouse a toda a parroquia. E ali estuveron ata as 9 da noite. Estaban os nenos, estaban as familias e estaban os veciños do lado, que, claro, era a única actividade cultural que tiña, porque a biblioteca tamén é un centro de expansión cultural da nosa... Por iso, este tipo de programas é moi importante, ainda que non estamos ao programa, tamén temos que intentar achegalas aí. Vale, a través... Ai, perdón, sí. Vale. E, outras actividades que fan tamén con este programa e sin este programa son os clubs de lectura, vale? Clubs de lectura que a veces son mixtos de alumnado e familias profesorado, solo cas familias. E ojo con isto, que non me acordei de dicir antes, cando un opta ao programa de clubs de lectura, nunca perdades de vista que o programa de clubs de lectura é un programa que naceu para acompañar ao alumnado. Non é para facer un club de lectura para profes, que tamén. Pero non pode ser que non haya club para alumnado, porque esa é a finalidade última do programa de clubs de lectura. Vale? Eso non hai que perderlo. E eu creo que non me... Non, ahora te toca a ti. Vale, xa para finalizar, vale, non vos asustedes, xa estamos rematando. Estivemos falando de que o Plan LIA, o Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares, pivotaba en dúas patas, unha era a lectura e outra a alfabetización mediática e informacional. Vale, neste sentido, non me vou parar moito, basicamente, porque xa casi está o tempo rematado, pero sí que quería facer unha serie de incisos. Por unha parte, que sí que vimos comprobando últimamente nas memorias Plan B que este aspecto da alfabetización mediática e informacional cada vez se está traballando menos, vale? Que estamos como esquecendo un pouco esta parte, centrándonos moito máis na lectura, como acabamos de facer, non, que estaba todo integrado. Pero que é importante que o traballedes, basicamente porque a alfabetización mediática e informacional ten un peso importante na avaliación e na memoria, e como xa vos dixo antes María, desa nota que saquedes en Plan B vai a depender o orzamento que teñades o vindeiro curso e tamén a posibilidade de acceder a estes programas que vos dixemos como Biblioteca Creativa Radio na Biblio, que non debe ser ese o obxecto debe ser traballalo, porque é importante traballalo nesta era da desinformación e infosicación, poderíamos decir. E tamén, outra aclaración sería que tamén vimos comprobando que se confunde moito a formación de usuarios coa alfabetización mediática e informacional, e son dous cousas diferentes, non? A formación de usuarios... Sí, gracias. A formación de usuarios ten que ver máis que nada coa formación dos usuarios nas bibliotecas, de como coller un libro de maneira autónoma, manexo da CDU, normas da biblioteca, etc. E a alfabetización mediática ten que ver máis co tratamento da información, co tratamento e o manexo da información. Nesto non me vou a parar porque vades a ter varias intervencións nas que vos van a falar de alfabetización mediática e informacional, así que non me vou parar, pero sí quero que saibades que dende a asesoría, de maneira anual, sempre publicamos, ou ademais debe estar próximo a publicarse, o concurso de traballo por proxectos, que vai un pouco nesta liña, na de favorecer que vos nas vosas bibliotecas, incluso nos vosos centros, porque non ten por que estar a biblioteca, non ten que ser a biblioteca que o inicie, pode estar como apoio, vale? Pode haber estas dúas modalidades, pero é unha maneira de fomentar esta metodoloxía do traballo por proxectos e de traballar o tratamento da información. Vale, sí que vos animamos a que traballades deste xeito e a que dende as bibliotecas deseñedes actividades que favorezan a utilización deses fondos de non ficción, vale? E traballar os multiformatos, vale? Traballar
tamén a busca de información e sobre todo, eso, saber buscar a información veraz, non? E de calidade, como vemos dicindo, cos fondos e demais. E nada, neste caso, tamén, igual que dixo María, neste caso tamén é moi importante, que isto sí que non o quería deixar pasar, o papel do voluntariado tamén nesta alfabetización mediática informacional, e así tamén facemos un pequeno guiño a todos estes centros un pouco diferentes, vale? Porque parece que moitas veces incluso recibimos algunha pequena queixa de que nos centramos moito nos CEIPs, nos IES, vale? Que hai outros centros que formades parte desta maravillosa familia e que tamén que saibades que vos temos en conta e que valoramos moito o traballo que facedes. Neste caso, por exemplo, estas dúas fotografías pertencen ao Centro Integrado de Formación Profesional de A Carballeira, de Ourense, que precisamente ten unha casuística moi particular, que, bueno, o seu alumnado está máis normalmente como 2 anos no centro e realmente a biblioteca van pouco. Pois neste caso o que fixeron foi a través da aprendizaxe e servizo, do que falou Elena ao principio, actividades de voluntariado. Xa vedes que aí hai unha alumna enseñando aos seus compañeiros como facer unha reanimación cardiopulmonar e no outro están aprendendo a tomar a tensión. E que é moi importante que todos estes programas e todas estas liñas e puntos que vos acabamos de decir durante toda a intervención, que vos o adaptedes ás vosas necesidades e a vosa tipoloxía de centro, vale? Vedes que sí que é posible. E no campo da alfabetización mediática tamén son importantes as familias, como decía María. As familias tamén van aos centros a aprender. Aquí temos, creo que a Escola de Educación Infantil Barrio Novo, que están traballando, están aprendendo cos seus fillos o manexo dos robots, están aprendendo dunha maneira máis lúdica, se podemos decir así, máis divertida, dunha maneira un pouco diferente, atendendo aos intereses do alumnado, pero non só van a aprender, tamén van a enseñar o que saben. Hai familias que van aos centros a falar dos seus traballos, a falar de proxectos que estén levando a cabo e estas dúas cousas que acabo de mencionar quedan moi ben integradas no programa que acaba de decir María de Lectura e Familias, no que sí que se reflexa dunha maneira moi clara e, sobre todo, relacionado coas familias, estas dúas patas tan importantes que son lectura e alfabetización. E, bueno, eu penso que hasta aquí a nosa intervención. Bueno, vou deixar despedir a María, como non. Bueno, vamos a despedir con un bonito, vale? Esta é unha copia dunha xilografía, esta copia do ano 1888, e se chama En los límites del mundo. Esta imaxe está no catálogo Reversos dunha exposición dos reversos dos cadros que estuvo no Museo do Prado, e vou a ler, vou a facer en castelán, porque está así escrito en castelán, un texto de Ramón Andrés que alude a isto. Dice: ¿qué busca este caminante? ¿Hacia qué finisterra ha emprendido sus pasos? Se asoma a lo desconocido, a lo que pronto, quizá de manera impensada, le va a ser revelado. Desconoce aún que su consciencia es el eje de un espacio constelado. No presiente que lo es también su deseo de conocimiento, de tocar con los dedos aquello que está escondido. Pues ahí estamos todas e todos. Temos que acompañalos en esa inconsciencia que teñen de que eles queren aprender, e debemos axudar a tocar cos dedos ese espacio estrelado que fai o peregrino. Moitas grazas a todos e a todas. Ya está. Gracias.